O Barrio da Milagrosa recordou esta fin de semana o seu pasado labrego coa 21ª edición da Festa do Campo e da Artesanía. Tuvemos preto de 80 expositores, unha exposición prácticamente de produtos de toda a provincia de Lugo, de León, de Coruña, de Zamora, do norte de Portugal, de Asturias. Recuperamos a ubicación tradicional, que era aquí na bella plaza da Milagrosa. Unha feira que comezou o venres co pregón a cargo do presidente da Deputación de Lugo, Darío Campos, que recordou a historia dun dos barrios máis senlleiros de Lugo. A comida foi unha das protagonistas nesta festa, que non só acolleu expositores con produtos como o queixo ou as filloas. Llevamos un pouco de todo, de quesos variados, de quesos de mezcla, desde mezcla oveja, oveja curado, cabra, embutido la cecina, por supuesto, que nos falta, la cecina típica de León. Estamos facendo fillogas, facémolas con auga, harina, huevos e sal, e un pouco de aceite. Senón que tamén gardou un espazo para a degustación de follados, rosquillas ou chourizos á grella, que fixeron as delicias dos veciños e visitantes. Está moi ben todo. Está fenomenal o chourizo. Ademais, foi un día, apetece. Un pouquinho pan e tal, ben. Está moi rico, Muy rico. Sí que o probamos, muy rico. É unha pasada, de verdad. Pero non iba a ser todo comer. A feira tamén contou con artesáns que expuxeron os seus produtos aos visitantes, como estes obxectos de decoración feitos de papel. O periódico hai que convertilo en isto. Nestes papeliños, e despois traballas empezando como un cesto, dándolle forma de cesto, de sombreiro ou do que queiras facer. E as botellas van con cordón esparto. Ao final, poucos se resistiron a mercar algún produto. Acabo de comprar aquí unos produtos veganos e son lentejas de cacahuete, remolacha e nueces e pimientos con anacardos. Para probarlos, non os conozco. Un ano máis, os veciños da Milagrosa acadaron o seu obxectivo, dinamizar o barrio.